durante as pasadas festas de Nadal, non nos parece moi ético que o reparto de chocolate se faga mans do goberno, non? E recibe moitas críticas que nós tamén secundamos, e concretamente o día do acto da cabalgata de Reis, que, bueno, a verdad que tuvo que cambiarse por motivos meteorolóxicos, e entendo que eso sempre afecta a planificación do evento, pero bueno, pois houve moitas queixas en cuanto á totalidade do acto, que se dirixiu en español, o tipo de música, que non era música infantil, e, sobre todo, máis perigoso, que se vían riscos de seguridade na organización do evento. Non había vallas para marcar as fileiras dos rapaces e, bueno, había certo perigo en ese acto.